durante o sábado e domingo. Eu creo que... E pensamos que aí hai dúas claves. A primeira é a confianza. A primeira é precisamente o que se teña confianza no futuro e que para iso é moi importante que os gobernos, as administracións públicas sexan quen de darlle ao ciudadano esa confianza no seu futuro que lle faga plantexarse temas tan importantes como é traer un fillo ao mundo. Por iso eu creo que o contexto económico a donde nos levou o goberno de José Luis Rodríguez Zapatero non axuda. Pero estas medidas que a Xunta ten pensado levar adiante a través das propostas que salga daqui, máis as que está levando a través de medidas importantes para a conciliación da vida familiar ou ben medidas no eido fiscal, creo que van a contribuir de unha forma moi importante, por iso pensamos que o Parlamento, esta comisión, vai a ser unha peza fundamental.